Defendido e odiado, o eucalipto é hoxe unha especie chave do sector forestal. En Galicia supón o 26% de todas as árbores se falamos de existencias, segundo o último inventario forestal nacional. Entre os argumentos a favor ou en contra desta especie que chegou a Galicia posiblemente xa no século XVIII, surdiron crenzas que hoxe queremos intentar desmontar ou confirmar. Manuel Marei, catedrático na área de proxectos de enseñaría da Universidade de Santiago de Compostela, cóntanos como chegou esta árbore a Galicia desde o sur de Australia, das mans daqueles con maior poder adquisitivo por ser dun xénero raro. Era máis ben unha cuestión de especie ornamental, especie ligada a certo interés paisaxístico, especie exótica que viña de outros lugares e que daquele momento era valorada. Non era un interés máis ben productivo. O interés productivo chega máis tarde, primeiro, insisto, que é o tema dos enxeñeros de minas que utilizan como unha peza importante para facer as galerías, para incentivar o que eran as galerías na explotación mineira, e máis tarde, xa no século XX, nos anos 30, cando en Portugal a empresa Caima empeza a utilizalo na celulosa como base, como materia prima nos procesos de extracción e de obtención de celulosa. Falar de eucalipto é falar de centos de especies, cada unha coa súa morfoloxía e o seu ritmo de crecemento. En Galicia está presente sobre todo no norte das provincias da Coruña e Lugo. As especies dominantes son o glóbulus e unha pequena porcentaxe de nítens. As dúas mostran unha grande plasticidade propia do eucalipto, é dicir, a súa capacidade para adaptarse a diferentes solos e climas. Pero é mito ou realidade que secan o solo e eliminan outras especies? Ben, é certo que colleitas sucesivas de eucalipto durante turnos sucesivos e, sobre todo, se retira todo o que é os restos vexetais, é dicir, se retiran as ramas, iso vai a provocar un problema de fertilidade no solo, sin duda, pero que ocurriría con cualquier outro cultivo que os someteramos a ese tipo de situacións. É dicir, un cultivo agrícola, a compensación fertilizando é algo que se leva feito desde hai miles de anos. Aí se basou a agricultura, é dicir, o suelo ten a súa propia dinámica, se tú extraes, tes que reincorporar ao suelo ou, polo menos, o barbeito, deixar anos de descanso. Manuel Marei afirma que se unha cunca hidrográfica está cuberta nun 90% de eucalipto ou de calquera outro xénero de árbore, o normal é que se poñan en risco as reservas de auga e para evitalo propón unha boa planificación que limite os cultivos nesas zonas. Respecto aos incendios, Marei é rotundo. Non hai datos científicos que relacionen directamente esta especie vegetal forestal coa presencia do lume. Falar das charamuzas é outra cousa. E sí que é certo que cando se producen incendios en determinadas zonas nas que hai eucalipto, o eucalipto pode ser un factor de propagación hacia os lados. Bueno, nos estamos traballando nun proxecto que trata de mirar eso, é dicir, con xente de fora de Galicia, de outros ámbitos, de fora de España, que son as charamuzas, é dicir, hasta onde poden chegar as charamuzas que se provocan cando hai un incendio grande, suba a copas, os eucaliptos, pola súa forma, balancean moito, sobre todo se hai lume, e tamén pola forma en que ten de arder tanto as cáscaras do eucalipto como a folla do eucalipto, se pode ir, digamos, dentro do que serían o fume ou o aire quente que hai na atmósfera movido polo vento e que pode chegar máis longe. O catedrático da USC subliña que isto pode acontecer en condicións extremas e advirte que tanto os grandes incendios forestais cada vez máis numerosos no sur de Europa como outras consecuencias do cambio climático como a falta de auga e as secas son un escenario a ter en conta nas políticas de prevención e xestión territorial. Sustituir a especie, cambiar a especie? Eu creo que sería unha decisión a posteriori. Baixar a densidade desa especie no sentido de superficie ocupada en determinadas zonas ou porcentaxe de superficie ocupada? Creo que sí. O camiño pasa por aí. Non podemos ter masas continuas sin ningún tipo de xestión, kilómetros e kilómetros, porque eso, cualquier especie vai a ter problemas de xestión no tema de incendios. Que probablemente en moitos anos non pasa nada, pero nun ano
sí que pode pasar e sí que vamos a ter grandes lumes que son de difícil extinción. Pero, insisto, con eucalipto, con pino, con chopo, con castaño, con carballo, con cualquier, ou con formacións, digamos, agrícolas que sean sensibles ao lume, perdón, por exemplo, o cereal.